Decidimos facer este proxecto piloto anunciado no seu momento de posta a disposición previa á súa transformación de baixos en desuso en vivendas públicas, é dicir, baixos que levaran moito tempo sin utilizarse, baixos comerciais ou baixos que nunca foron utilizados ou que o foron e estaban agora mesmo sin utilización, convertilos, cumprindo, por suposto, todas as normas de habitabilidade, en vivendas públicas. Con esto conseguíamos o doble obxectivo, ou buscábamos nese momento, de revitalizar os barrios e ofrecer máis posibilidades residenciais. 2 millóns de euros foi o que destinamos a esta iniciativa piloto. Dimos un prazo para presentar ofertas de venda e hoxe avaliamos no Consello o resultado deste proceso. Foron 26 os baixos comerciais ofertados na cidade de Ourense, á Xunta de Galicia, baixo este paraguas dos 2 millóns de euros, e agora, bueno, toca seguir movendo ficha e si a experiencia, como é previsible, é satisfactoria, a intención da Xunta de Galicia sería, ou estamos valorando, amplialo a outras cidades e a outros concellos de Galicia. As calificaremos como vivendas de promoción pública con protección permanente e serán adxudicadas en réximen de alugueiro a inscritos no rexistro de demandantes do Concello de Ourense. 2 millóns de euros que agotamos, rematou o prazo o 31 de maio deste ano 2026 e o informe que hoxe aprobamos en Consello da Xunta desvela que foron 26 os locais presentados que darán lugar a, alo menos, 32 novas vivendas de promoción pública a falta dun estudio máis pormenorizado.